Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 3 de abril de 2025 con 4 puntos na orde do día. O primer punto, a aprobación se procede ás actas da sesión ordinaria de 6 de marzo de 2025. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 203/25 ata 308/25. Unha intervención. O punto número 3, mocións urxentes, non hai ningunha presentada. E no punto 4, rogos e preguntas, ten a palabra a voceira do Partido Popular. Moi boas tardes. Bueno, vamos a empezar por aquí. Bueno, queremos facer un rogo da señal de stop do Camiño do Castiñeiro que está, bueno, tirada, non sabemos se foi un vehículo, se caeu polo tempo, se poden proceder a reparala. Camiño do Castiñeiro, Maniños. Queríamos facer tamén un rogo en relación cos pasos de peóns que existen no polígono Velar do Colo, aínda que non sexan competencia deste Concello. Bueno, non son competencia e creemos que non os pintou o Concello estes días. Estuveron a proceder ao seu repintado e o da zona do lado do Lidl o cambiaron de lugar, pero non rebaixaron a beirarrúa. Problemas de accesibilidade e a quen lle correspondan que se proceda a súa subsanación. Tamén solicitamos ao Concello que require a Fomento para a reparación do firme nas curvas de Santa Ana en sentido Coruña, que está o firme totalmente desfeito e supón un grave perigo. O 2 de abril se solicita por rexistro que de forma inmediata se cumpla unha proposta acordada cunhas obras en relación cunhas obras da Comunidade de Propietarios da Avenida do Tarrío número 37. Eses veciños xa estuveran aquí no pleno, era por un tema de unhas inundacións e ao parecer din que existe unha proposta e que se cumpla, non? Tamén, dende aquí, queremos solicitarlle ao Goberno que se poña xa en contacto coa Rúa da Fraga, coa Diputación, para que procedan o repintado do vial e máis dos pasos de peóns, que é un auténtico perigo. Espero que non tarden tanto como a reparación da Fraga. Tamén aquí insistirlle a este Goberno que faga valer a representación do Concello de Fene na Diputación da Coruña, que, por certo, na que gobernan co Partido Socialista, porque non hai máis que salir deste Concello e, por exemplo, ir ao Concello de Ares, ver as beirarrúas que se fixeron no traxecto que vai desde Ares hasta Redes, que incluso unha vez de feitas lle puxeron unhas barandas de madeira polos saltos que existen entre a beirarrúa e as fincas colindantes para que non caiga ninguén. Vamos un poquinho máis seguindo pola costa, chegamos ao Concello de Pontedeume, saltamos Cabañas, e iso xa é a estrada que vai Pontedeume, Miño, xa non é só que repararan o firme, que meteran auga, que meteran as beirarrúas, senón que ahora mesmo hasta se puxeron badéns. E aquí seguimos, estrada da Armada. Ni se sabe, foi unha promesa da anterior legislatura que trouxeron ustedes aquí, saliron no periódico, na prensa, e nunca máis soupemos absolutamente nada, por poñer un exemplo, co perigo que eso supón. Non digo que nos poñan eses paseos preciosos que existen en Seselle ou na estrada que vai a Miño desde Pontedeume, pero si, por favor, que fagan algo, mellorará que vostedes usen o seu poder para que fagan algo, ou polo menos que llo pidan, para disminuir a perigosidade e mellorar a seguridade vial en zonas como, por exemplo, a Estrada da Armada que xa nos prometeron a Diputación, a mesma Diputación que está hoxe, fai ao mellor 3 ou 4 anos, non?
Tamén queríamos preguntarlle por unha resolución que aproba a concesión provisional de subvencións correspondentes ao programa de subvencións a concellos para financiar gastos de personal técnico para atención de museos e centros museísticos durante o ano 2025. Vemos a resolución da Diputación da Coruña e o parecer o Concello de Fene, bueno, parecer non, está aquí, non, nin a ten concedida, nin supuestamente a solicitou. Nos gustaría saber cal é o motivo para que o Concello de Fene non solicite estas subvencións ao abeiro da convocatoria da Diputación da Coruña. Unha veciña, no 13 de marzo, solicita unha reparación do alumeado, limpeza e retirada de maquinaria na rúa Tellerías. Queríamos preguntarlle se isto xa está subsanado ou se ten visos de subsanarse. Tamén queremos preguntarlle que previsión teñen na zona de Lagarteira, en Sillobre, e coa reparación da Rañoa. Preguntarlle tamén por un recurso contencioso administrativo dun procedimento abreviado, en concreto 19/2025, interpón a Comunidade de Propietarios e Edificio Camiño Inglés 38, Avenida Naturais. De que vai este procedimento instado pola Comunidade de Propietarios deste edificio. A Comunidade de Propietarios tras do Cádabo números 579 solicita que se instalen volardos co fin de que non ocupen espacio en relación a acceso e saída do garaxe, ou tamén lle propoñen outra opción a este goberno que considera oportuno, outra solución que considere oportuno o propio Concello. Entón, preguntarlle se están atendendo a esta queixa, se van a atender a esta petición ou se, polo contrario, van a propoñer unha alternativa. Continuamos vendo queixas de reclamacións polo servicio de axuda no fogar, que non sabemos se están atendendo. Tamén vemos por rexistros de entrada, en concreto, 2 requerimentos novamente da Valedora do Pobo, un en concreto a unha señora que de Maniños, unha veciña de Maniños que presenta unha reclamación, xa lle preguntou neste pleno, pola tasa da depuradora. A valedora pediu información ao Concello e agora remítelle unha segunda notificación a este Concello dicíndolle que non lle dá remitido información, porque non se lle contesta a valedora do Pobo. No mesmo sentido, temos un requerimento por unha señora que tamén presenta unha queixa e é un segundo requerimento. Son 2 nombres distintos, deste non podemos saber a que se refire, pero que está pasando para que non se lle conteste a valedora do Pobo? Que excusa nos van a poñer ou que nos expliquen por que non se lle contesta? O CEI Pluriños Casais achega necesidades sobre centro para que se produzcan a través da Consellería de Servicios e Mantemento de todas as necesidades. Queríamos saber se se vai atender a estas reclamacións ou non. Tamén queríamos preguntarlle por ata de Inspección de Servicios Sociais, que lle preguntábamos no anterior pleno e non queremos poñer respostas na súa boca, que igual non nos deu, pero tivemos unha comisión de Servicios Sociais e non se nos deu conta desta inspección, que é algo gravísimo, gravísimo. E aquí que nos gustaría facer unha pequena parálisis e intervención. Este goberno, en concreto o señor alcalde, votou da Concellería, cesou a Concellera anterior, a señora Martínez, de Esquerda Unida, Grupo Mixto, entendemos que por ineptitude. Ante, porque o facía moi ben, non creo que usted a quitara para poñerlle medio ambiente, o cual é moi importante, pero a capacidade de traballo é bastante mínima, por desgracia. Non é unha concellería con moito volumen e foi seguramente a raíz de todas as queixas e aquela inspección que se fixo ou por outros motivos que usted saberá.
Non creo que fuera por voluntad dela que se vanagloriaba de que era a mellor concelleira que pasara por este servicios sociais. Bueno, nos remitimos a esta acta. Empezamos. O día da visita de inspección constátase que as citadas traballadoras prestan o servicio no Concello en horario de 8 a 3, cunha xornada laboral de 35 horas semanal, polo que se está a incumprir a xornada laboral de 37,5 horas. A vista da documentación facilitada, as entrevistas de contactos e os servicios das traballadoras sociais están financiadas polo plan concertado. Inciso, para cando nos poñemos aquí a falar que a Xunta pague o que debe, que carga os concellos con servicios que non son competencia, bueno, podemos estar un pouco de acordo. O que pasa é que sempre nestas intervencións que suele facer o bloque se olvida de que cofinancia os servicios. Perdón un momento, concelleira, se nos fai a pregunta... Sí, vai con todo. Porque as traballadoras sociais financiadas co plan concertado non fan a xornada laboral. Isto é algo gravísimo. Isto é un tema que lle están advirtindo que se podría incumplir coa finalidade da subvención concedida a través do plan concertado. E fago este inciso, por eso me refería a intervención sobre todo do señor concelleiro, do señor Manuel Polo, porque cargan os concellos, pois se non cumplimos coas normas, ainda non lo van cargar máis, porque non lo van a quitar, pero non lo van a quitar pola desidia deste goberno. Respecto ao personal auxiliar, non acredita que todas as auxiliares conteñan a formación exixida por normativa. Respecto ao funcionamento do programa de axuda no hogar, consta unha lista de garda de 97 persoas dependentes que están pendentes de asignación de recurso, dispoñendo na data da visita de inspección con 1.773 horas disponible para a atención destes usuarios. Esta é unha queixa que entra por rexistro e que dende os partidos da oposición se lle está requerindo constantemente á Concelleira de Servicios Sociais de que hai persoas dependentes que están pendentes deste servicio. Pois resulta que teñen adxudicadas o que lle estamos dicindo todo 1.773 horas e temos a 97 persoas sin elas. Lle están requerindo para que no plazo de un día dende a súa comunicación confirmen a súa intención de iniciar o servicio o cambio de PIA. Que ten pensado facer a concelleira respecto a isto? En concreto, sin facer iniciales nin facer puntos, resulta que, revisando os cuadrantes das auxiliares, que teñen 35 horas, ni siquiera están cumplindo o tempo polo cual están contratadas. 37,5 horas e realiza 33 horas, incluídos os desplazamentos. Só presta servicios de luns a sábado. Se lle prestan moi pouco servicio a moi poucas usuarias o domingo. Sinceramente, se me pon usted cara rara, entendo que ni siquiera se leu este acta de inspección. Entón, o mellor é mellor deixala aquí, usted no próximo pleno ven a ler e nos contestarnos as preguntas. Aquí lle están requirindo o Concello que ten un desbaraxuste no servicio de prestación de axuda no hogar, que é unha herencia daquela tamén inspección que tivemos, aunque aquela era máis de traca, e que non se fixo nada para subsanala durante todo este tempo. As preguntas poderíamos seguir lendo. Hai un señor que ten 20 horas de prestación festiva e solamente se lle prestaron 15 horas. Se lle está advertindo o Concello, espero que usted non me conteste que é unha empresa privada e que non ten nada que ver con vostedes, porque todos sabemos que, con independencia de que seña unha empresa que teña un contrato, ou a culpa, na elixencia, é da persona que o está contratando, da entidade, neste caso do Concello. Se lle está advertindo, e se lle está deixando aquí claro, que os usuarios non están ligados unha relación xurídica á empresa, sino tamén ao traballador.
nos dá unha relación de personas, de usuarios, que teñen consignados 46 a 76 horas. Se lle están dando 29 horas ao mes. De 64 a 94, se lle están dando 52. De 21 a 45, se lle están dando 9. De 21 a 45, 18. E así, seguir do desastre do funcionamento de servicio de axuda no fogar. A pregunta é a seguinte, señora concelleira, non queríalle poñer antecedentes, porque despois me di usted que ahora mismo non a tiña aquí, entonces eu lle fago un relato, un resumo, xa que o pleno non ten maior contenido, que quen lle debe de dar é o propio goberno, pero vemos que non, lle vamos a dar a oposición, e a través dos rogos e preguntas. Señora concelleira, usted, antes de que lle viñera esta inspección, tiña coñecemento de que a situación tan irregular que existía en servicio de axuda no fogar. Yo pregunto, porque do mal funcionamento, usted sí que o sabía, aínda que fora pola matraca que lle entra por rexistro xeral dos distintos usuarios e pola matraca que lle dá a oposición nos distintos plenos e comisións, eso sí que o sabía. E usted en ningún momento se parou a mirar isto. Despois a seguinte pregunta, cal é o seu plan, señora concelleira, para subsanar todas estas deficiencias? E o máis importante, ese plan, de caso de telo usted, vai a subsanar estas irregularidades e o máis importante, reitero, vai a mellorar a situación de todos os usuarios de axuda no fogar e o máis importante tamén, vai usted darlle as horas efectivas a todos eses usuarios que están pendentes de que se lle adxudiquen as horas de axuda do fogar? Queríamos preguntarlle tamén á concelleira, neste caso, de personal, que tuvemos coñecemento de que se deron unhas circulares, unhas comunicacións internas ao personal deste concello, non? Unha comunicación interna, ao parecer, para que xustifiquen as horas sindicais. Nos gustaría que nos explicase, porque antes non había, según usted nos dixo no pleno e según podemos conocer, como determinaron que non estaban xustificadas. A que se refire usted con isto, se non lo pode aclarar? Tamén queríamos preguntarlle, ou reiterarlle, as preguntas que lle facíamos no anterior pleno e que usted nos decía que nos contestarían descoñecendo un pouco o reglamento, creo que o principal antes de iniciar as rogos e preguntas sería comenzar coa intervención contestando as que lle preguntaron e usted se comprometeu neste mismo pleno a contestar. Como vemos que usted non inicia o punto de rogos e preguntas contestando, ya as volvemos a reiterar. Perdone un momentiño, normalmente se fan rogos e preguntas e despois se contestan as preguntas. Non funciona ao revés. Polo menos no regulamento que ten este Concello e sempre se fillo deste xeito. Non ao revés. Entón, penso que a concelleira ten esas preguntas para contestarlle, entón, primeiro se fan as preguntas e despois se respostan. Sempre se fixo así en este Concello. E vamos a seguir facendo e vamos a seguir contestando. Pero se hasta aí coincidimos todos. Pero cando se fai unha pregunta no anterior pleno, a intervención primeira, para que non se lle reiteren, entonces, señor alcalde, voulle facer un rogo desde aquí. Se a señora concelleira non contesta as preguntas do outro día, ya as poido reiterar. Claro que pode reiterar, como non vai poder reiterar se ten feito, pero vostede sabe cos anos que leva aquí que nunca se empezou rogos e preguntas contestando as preguntas anteriores. Primeiro se lle dá a palabra e despois se contesta as deste e se había algunha pendente do anterior, sempre se fixo así. Pois, mire, non o sei porque nos cando gobernábamos contestábamos a todo. É igual, se non quere entender, podría estar aquí 15 minutos para explicarlo, pero non vamos perder tempo en eso. Que eso non yo podo contestar. Mire, en relación coa comunidade de propietarios de edificio xeitoso, volvemos outra vez ao mismo. Solicitan as cuotas de abono das comunidades de outubro hasta marzo. E nos lle preguntamos, reiteramos nestas preguntas, porque como xa nos vimos no xuzgado, se viron os veciños de Fene pagando unhas costas que non tiñan por que pagar por un procedimento en reclamación de cuotas da comunidade, a ver se lles vai a volver a pasar e van a ter que terminar pagando os veciños algo que xa estamos obligados a pagar. Tamén lle queremos preguntar
en relación con esas circulares que ustedes mandan e esas ausencias, que está moi de moda por parte deste Concello abrir expedientes. ¿Sabe por que yo pregunto? Mire, ustedes hasta saciedad, neste pleno, en reiteradas ocasións, aludiron á falta de responsabilidade dunha funcionaria deste Concello para xustificar a súa neglixencia económica. Os plenos me remito. A ineptitude, a obstaculización dunha funcionaria, e por eso a situación económica do Concello, nun 80%, nun tanto por cento moi elevada, é nefasta, ou foi nefasta durante este tempo, polos temas da recaudación. Esas eran as súas palabras deste goberno. Pero ustedes non fixeron nada. Con isto non lle digo que vayan abrindo expedientes a máis traballadores. Digo que usaban como argumento, pero non pasou absolutamente nada. E, sin embargo, nos vemos con esta resolución da alcaldía de data 19 de marzo e en relación con servicios sociais, que no pasado mes de novembro producíronse ausencias por parte de empregadas públicas de servicios sociais que fixeron que o servicio quedara desatendido. No mes de novembro. Resolución da alcaldía 19 de marzo. Se enviaron requerimentos para xustificar as demanditas ausencias. O día 2 de xaneiro de 2025, 2 meses despois. Que lle motivou, señora concelleira personal, a este cambio de actitude respecto a esta comunicación de ausencias de traballadores neste Concello? E que nos parece algo que non decimos que usted non este no certo, pero que si non lo pode explicar, porque é un cambio de 180 grados e que motivaron para que se producira absolutamente todo isto e con tanto tempo, porque isto estamos falando do mes de novembro. E ustedes fan o requerimento en xaneiro e fan esta resolución de alcaldía, pois nada, fai 2 semanas. E lle deducen as traballadoras que non lle notificaron un tanto por cento dos seus saberes. Si non lo pode usted explicar, non porque yo deduce o cambio de criterio e como tarda tanto tempo usted en incoar estes asuntos. Me imagino que isto non lo contestará con esa circular que usted enviou ahora mismo. E pois queríamos preguntarlle xa por último, nos decía a concelleira de Facenda que estaban os orzamentos aí, nos lo acaban de pasar para os que podemos revisar, e entonces, como non tuvemos tempo aún de velo, acabamos de ter normal, tampouco que a concelleira o fixera mal, queríamos preguntarlle, esta vez non lle toca a usted, queríamos preguntarlle en canto a carreira profesional, porque recordamos todos aquel día de decembro, como se abrazaban, algo histórico, aprobamos o reglamento, aprobado, sin informe xurídico e sin cartiños, que manda tela, un tema que basicamente económico non iba. Bueno, sí, creo que 5.000 euros o orzamento que había. Entón, a pregunta é a seguinte, señora concelleira, que esta non la están a facer moitos traballadores. Téñese que olvidar da carreira profesional, eso desaparece deste orzamento, desaparece absolutamente de visos de futuro e que xa que non lo conteste pois directamente, porque realmente existen traballadores que creen que aún vai a ir adiante a carreira profesional coa súa consignación orzamentaria. Nada máis. Moitas gracias. Partido Socialista. Boa tarde a todos. Bueno, unha pregunta referente ás ordenanzas. Ten vostede paralizadas as ordenanzas 13, 24 e 30 que habíamos
atendido e das cales habíamos feito distintas propostas no pleno de novembro. Para o pleno de novembro xa lle fixemos esta pregunta, pero é que nos estamos retrotraendo a moitos meses máis atrás, que foi cando vostede nos pasou un documento e nos fixemos achegas. A verdade é que os orzamentos, usted nos acaba de pasar un borrador de orzamentos, e non sabemos se contempla algún tipo de modificación. Entendo que non, porque se as ordenanzas non están aprobadas, pois non. Pero perdemos unha oportunidade de terlas aprobadas e incorporar a recaudación que nos vai facer ter esas tres ordenanzas nos orzamentos, que serían unos ingresos nada desdeñables, non? Entón, a pregunta é, para cando? Outra pregunta que queremos facer é, neste caso do Consello Escolar Municipal. Señor conselleiro, teremos a primeira convocatoria do Consello Escolar Municipal antes de que remate o curso escolar nos que nos atopamos ou teremos que deixala xa para o vindeiro curso escolar? O digo pola preocupación que sabe vostede que sempre ao final de curso hai dificultades coa Consellería de Educación en reducción de unidades, de profesorado, etc. etc. Sería un instrumento moi áxil para poder intervir co xefe territorial, se fora o caso que houbera reducións de unidades e de profesorado no Concello de Fene. Entón, encarecidamente lle pido que nos dé explicacións de para cando considera vostede que teremos feito esta primeira convocatoria do Consello Escolar Municipal. Outra pregunta que queremos transmitir é unha petición que vimos facendo xa en distintos plenos, que é referente á Rúa Tras do Cádavo. Sabe vostede, señora concelleira, que temos unha preocupación pola seguridade vial que teñen os peóns e as persoas con discapacidade que transitan por esa rúa, os cales teñen que transitar polo medio da calzada. Recentemente acabamos de ver incluso nos registros de entradas este mes de marzo un registro dunha comunidade de propietarios que non poden ni sair dos seus garaxes porque están ocupados e piden que se lles instalen uns volardos ali e tal. A pregunta é, xa fixo o estudio, xa ten unha conclusión, vaise facer algo para que os peóns podan circular pola beirarrúa ou pola senda peonil que está ali pintada, ou van ter que seguir transitando polo medio da calzada? Se pode contestar, nos agradecemos. Teño entendido, e lle transmito outra pregunta con relación a esta, que o camión do lixo que vostede dicía que eliminaba 8 plazas, teño entendido, non o vin, que xa non transita por aí. Se pode aclarárnoslo. Ben, outra pregunta é referente á Xunta Local de Seguridade. Vimos nas resolucións da alcaldía que está convocada ou que foi convocada para o día 2, para onte, esta Xunta Local de Seguridade, que se lembramos todo ben daqueles acontecementos que hubo en Perlío, con ocupas, bueno, non sei se ben, pero daquela a Asociación de Perlío iba a pedir unha convocatoria, unha xunta en unha reunión na que este concelleiro estivo presente. Pero a pregunta que quero facerle con respecto á Xunta Local de Seguridade é a seguinte. Vai ter periodicidade ou simplemente vai ser unha reunión puntual para analizar a situación de agora e xa non se vai volver convocar ata que haxa acontecementos que o requiran? Mire, outra pregunta que queremos facer é referente á taxa do servicio de colectores e estación de bombeo de augas residuais. Vimos que hai unha resolución da alcaldía que afecta a 169 inmuebles que non dispoñen do servicio de sumidoiros e que se había cobrado e hai que quitar do padrón. Entón, nos facémonos unha pregunta. Cantos veciños de Fene
non estarán nesta situación e non o saben. Ou o padrón está feito con todos os datos que temos ou foi feito a través de reclamacións que fixeron algúns veciños. Outra pregunta tamén é con respecto ao servicio do SAF. Vimos unha resolución da alcaldía, se levou a unha xunta de goberno local, a segunda prórroga para a empresa que está prestando este servicio no Concello de Fene. A pregunta que nos facemos é que non vai dar tempo a sacar o pliego de condicións e a licitación e todo, non vai dar tempo na primeira prórroga. Esperemos que non se agote o tempo con eso de que se lles acaba de conceder unha segunda prórroga. E dicimos isto, e de aí ven a nosa pregunta, porque lembramos que hai un expediente quero lembrar con unha sanción ou propoñendo unha sanción por unha falta moi grave ao incumprir o pliego de condicións técnicas á empresa. Entón, como eso se nos dixo no seu momento e o expediente se tramitou, tampouco entendemos moi ben como se unha empresa non está prestando un bo servicio, como ya dimos unha primeira prórroga, damos ya ahora unha segunda. Entonces, queremos que nos aporte un poquinho de luz en canto a esta segunda prórroga. Se van a agotar o tempo da prórroga ou non, esa é a pregunta. Mire, vimos tamén nas resolucións da alcaldía unha declaración de caducidade parcial da oferta de emprego público de 2021. Se nos pode aclarar por que se chegou a esta situación de ter que declarar a caducidade parcial. Tamén vimos unha sentencia referida a unha anulación da convocatoria e bases da praza de peón de Xardín derivada da quenda de discapacidade. Se nos pode aclarar sobre esta sentencia e tamén queremos saber se ten algún tipo de actuación nas beirarrúas deste Concello, dado o estado no que algunhas se atopan, que están facendo que haxa continuas reclamacións de responsabilidade patrimonial a este Concello. Algunas están desestimadas, outras están pedíndolles que unha emenda para que xustifiquen documentación, pero o certo é que observamos que unha persoa rompeu un nocello, outra persoa rompeu o peroné, así se dicen nos escritos que presentan neste Concello. Entón, queremos saber se, non sei, hai algún plan de sinalar as zonas que están mal. E lle vou poñer un exemplo, e sabe vostede que son quizás un pouco recurrente respecto ao que lle vou dicir agora. Na Avenida Naturais de Fene, sentido Ferrol, marxen dereita, todas as entradas aos garaxes volven a estar esnaquizadas, soltas as baldosas e rotas. E fai pouco que fai uns meses ou meses que se puxeron. Entón, aquel plan de formigonar canto antes mellor é que xa é a segunda ou terceira vez que yo pido, porque evitaríamos accidentes de persoas que pisan unha baldosa, se lles move e caen ao chan. Unha persoa de 80, 70 e a veces menos anos, pois é unha rotura de peroné, unha rotura de nocello, etc. Entón, polo ben de todos, incluído este señor que lles fala, que pasa e transita moito por aí, canto antes amañe, moito mellor. E non digo amañar de volver a repoñer, que xa sei que vostede enseguida ou máis ou menos pode mandar a repoñer outra vez as baldosas, sino ese formigón impreso, que penso que é a solución. E creo que vostede tamén o pensa. Pois canto antes, agora que temos o orzamento xa prorrogado e a mellor temos un novo orzamento, sabe Deus cando, pois... Bueno. Mire, observamos tamén que
un escrito solicita na Rúa Tellerías unha reparación do alumeado, limpeza e retirada de maquinaria. Vimos un escrito tamén de Solidaridade Galega do Pobo Saharaui que solicita colaboración co programa. Se nos pode aclarar cantas plazas solicita, porque nada máis que vimos este epígrafe. A Asociación Cerámica e máis pide audiencia co alcalde para expoñer a situación actual desta asociación. Entonces, non sabemos se xa se ha concedido, porque o escrito do día 17 xa se ha concedido unha data para reunirse co alcalde. Pero eu vou dicir eu vou comentar un detalle a ver se nos poden aclarar. É unha pregunta. Como pode ser que esta asociación no ano 22, no mes de xullo, presente a inscripción, a solicitud de inscripción no censo de asociaciones do Concello de Fene e no mes de febreiro do 2025 se solicite que emende a solicitude, cousa que fai un mes despois, no mes de marzo, e xa está inscrita. O sea, como podemos tardar 2 anos e pico en meter unha solicitude dunha entidade a cal está utilizando a Escola de Chamoso para as súas actividades? E nada máis. Gracias. Moi ben, pues vamos a ver si empezamos por orden. Bueno, vou contestar algunhas que ao mellor corresponden a algún concelleiro ou algunha concelleira, pero bueno, como tamén estuve revisando, en primeiro lugar, estaban falando, e efectivamente, bueno, o repintado da Rúa da Fraga contestará a concelleira, que creo que estes días xa se falou co encargado, pero é ben certo, e aí lle dou a razón a todos os concelleiros e concelleiras, porque desde o grupo de goberno tamén estamos preocupados, moi preocupados, co tema de dúas obras en concreto da Deputación da Coruña, que son tanto a Estrada da Armada como a Estrada, o tramo de, bueno, todo, pero basicamente dende o Instituto ao Cemiterio. Como ben dixeron antes, efectivamente, o anuncio que se deu pola Diputación xa fai un par de anos de que se iban a preparar as obras, bueno, pois aínda non se prepararon. Podolles dicir que este luns estuve na Diputación e se estuvo falando precisamente destes asuntos. Xa saben que fai uns meses estuvo aquí a Deputada de Obras e me parece, non teñen a data pechada, pero volverán estes días para ver sobre un plano que xa pedimos por parte do Concello algunha desas actuacións. Vamos a ver e logo, desde logo, somos os primeiros interesados en que iso se execute canto antes, porque levamos moitos anos con el. De todos os xeitos, sobre os exemplos que poñía a voceira do Partido Popular, esperemos que unha vez que empece o compromiso tarde menos que algún dos que poñía vostede, como ben sabe que tardaron moitísimos anos en executarse. Esperemos que unha vez que empecen que vayan máis rápidos. Entón, en eso estamos e, desde logo, tendremos pronto outra reunión para avanzar en ese tema. Falaban algo dun contencioso de 19 e 25, exactamente non lembro o que é, pero tomaremos nota e, en todo caso, yo comentaremos ou ben outro pleno ou incluso enviándolle na comisión explicándolle o que era. Me falaba de uns requerimentos da Valedora do Pobo. Había un que non sei exactamente cal é, que non se concreta. Penso que xa o comentamos no pleno anterior, que había un ou dous escritos por un tema aí en Rúa Travesa, no edificio ese alto, pero o da taxa de dar, pois, se non lembro mal, xa se contestou fixe unha primeira contestación, pediron un requerimento e se volveu a contestar. Estes días teñen a contestación na Valedora do Pobo. Entón, bueno, esperemos que para mandar toda a documentación que pedían, había, non sei se era pero había unha que pedía, documentación dende o ano 2014, do que se asinara con
coa Xunta, as obras da Xunta, non sei se impedían incluso os planos de execución da obra que fixera a Xunta e dende aí adiante, co cal, pois se lles facilitará a información para que poidan vir ao Concello a ver o que queiran ver, lóxicamente, non? Pero, eso, se non lembro mal, está contestado, non sei se é desde a semana pasada. Hai unha cousa que sí que lle podo garantizar de que non saiu para nada polo menos por parte deste alcalde, ineptitude de traballadores. Mire, nin para ben nin para mal, lle vou a decir que nin para ben nin para mal se fala en calquer caso de ineptitud de traballadores. Que se traballen menos, que deixen, pero ineptitud de traballadores, non, lle digo que non por aí non vamos. Despois, a Xunta Local de Seguridade se reuniu onte xa, e a Xunta Local de Seguridade, en teoría, se debía de facer como menos unha vez ao ano. Non é algo que se haya que facer de forma... non ten nada que ver co tema que eu quero volver a aclarar en este, como se aclarou no seu momento. Non houbo ocupas en ningún momento, para que quede claro, non houbo ocupas en ningún momento no edificio de Perlío. É dicir, os propietarios sabían que estaban ali e para nada denunciaron no seu momento, se lles advirtiu, se falou con eles e solamente a presión da Policía Local e a Garda Civil, despois de falar con eles en varias ocasións, fixeron que as persoas que estaban ali se foran. Pero non había nin denuncias, nin había absolutamente nada por propiedade, por tanto, a veces a xente di ocupas, ocupas, resulta que o que estaba ali era unha persona que viviu ali 30 anos ou 20 anos, non sei cantos anos eran, non? Entón, por eso hai que ter a veces un pouquiño de... E que se foron, por suposto, para máis se foron voluntariamente coa presión da Policía Local e da Garda Civil. Xa non houve, a propiedade nin siquiera tuvo que chegar a poñer ao final a denuncia, non? Entón, non ten nada que ver a Xunta Local de Seguridade con eso. A Xunta Local de Seguridade é un órgano que está creado pois en este Concello desde fai, non sei, me parece que polo menos desde o ano 2006, que creo que foi a primeira reunión. Se fixou outra en 2013 e se fixo outra agora. Se iba a facer no 2020, estaba preparada a convocatoria, foi o da COVID, se suspendeu, e entón, despois de varias conversas coa subdelegación do Goberno, chegamos á conclusión de, facela, veíamos oportuno facela para tomar, máis que nada información de como vai a seguridade no Concello, as cousas que se necesitan. De feito, xa hai nota tanto da propia subdelegación, unha nota de prensa, que xa se levou xa na prensa, con todos os aspectos que se trataron, non sei se viron ustedes máis ou menos, e, no que o Concello de Fene, non xa de agora, sino de anos, pois sale bastante ben parado en todos os aspectos, tanto en taxa de criminalidade como en taxa como tema de violencia de xénero. Están os datos que xa facilitou incluso a propia subdelegación, e, se falaron entre eles moitos temas, non? A Xunta Local de Seguridade está composta polo representante da Policía Local de Fene, destacamento de tráfico e máis, da provincia, destacamento de Ferrol provincial, non quero equivocarme se é comandante ou coronel da provincia da Coruña, a subdelegada do Goberno, o xefe, o responsable da Policía Autonómica, da Policía Nacional, que está destinada á Policía Autonómica, quero dicir, Protección Civil, é un organismo que está creado desde fai anos e que trata un poquinho todos os temas tamén de concienciación. En este caso se falou moito de violencia de xénero, as actividades que se fan nos colexios. Está posto, creo que, xa digo, hai unha nota de prensa da propia subdelegación, que hoxe xa estaba nos medios, e que, xa digo, sale, en ese sentido, Fene sale bastante ben parado en comparación coa provincia e, por suposto, moito máis co Estado. E en esa mesma reunión, curiosamente, unha das cousas que se falou era que hoxe mesmo xa se quedou
co responsable do departamento do destacamento de tráfico, que van facer eles xa o informe sobre o tema de Santana, do pintado e os problemas que hai aí arriba de... Entón, bueno, esperemos que hoxe mesmo xa se comprometeron a preparalo, non sei o tempo que van a tardar, e trasladalo directamente ao propio destacamento a Fomento, porque nós xa trasladamos en algunha ocasión, pero como decía o responsable, dixo, a nós ao mellor nos fan un pouquiño máis de caso pola conta que lles ten. Entón esperemos que pronto se avance en ese tema tamén. E por outro lado, falaba das tasas de colectores de EDAR, efectivamente, hai unha resolución porque o primeiro cobro que se fixo foi según o padrón que facilitou a propia empresa, en este caso, de auga, non? Entón, en ese padrón, se fixo polo padrón da auga. Hai xente no Concello, polo menos que estén identificados, falaba vostede de 169, de que, aínda que están no padrón da auga, non teñen sumidoiros porque non se lles pode dar o servicio. Non é que teñan o saneamento diante da casa e non o teñan enchufado, non. Non teñen opción de poder engancharse, co cal houve que facer depuración deses datos para quitalos do novo padrón e ao mesmo tempo notificar que xa procede, hai algunha xente que xa o fixo, bastante desa xente, porque cando viñeron aquí, que non teño, xa se lles notificou e se notificou por medio desta resolución que toda esa xente non ten que pagar e os que pagaron, houve moitos que xa non pagaron porque xa se lles dixo que non era, pero os que pagaron que proceden a solicitar a devolución porque hai que devolverlles o que pagaron. De todos xeitos, en este segundo recibo que se mandou, que non sei se xa está en Diputación, xa se mandaron a Diputación fai uns días, creo que xa están cobrando outra vez, siguen tendo que depurar determinadas cousas, porque, por exemplo, a xente que ten saneamento pero que non ten auga non se lles pasa o recibo trimestralmente, sino que pagan únicamente a final de ano, aí teñen un único recibo. Entón, eses teñen que incorporalos, sobre todo os dos anos anteriores. Quero dicir, están facendo tanto Tesorería aquí en Fene como Diputación, están facendo o traballo de depurar todos os erros que veñen dos propios padróns. E por outro lado, me comentaba o tema de Cerámica máis alá, pediron unha reunión, xa se lles concedeu, xa tuvemos a reunión, vamos a ter outra reunión en breve, pero xa o non quero mentir, se foi este luns ou non querría mentir, pero creo que foi este luns, xa tuvemos unha conversa telefónica que ao final non puderon vir, estuvemos falando, quedamos en vernos outra vez, pero eso é un problema que había desde fai tempo e xa está en principio as resolucións por parte do Goberno Municipal por determinadas incompatibilidades para continuar con ese local xa están faladas e comunicadas fai moitos meses. Entón, de todos xeitos, o que falaba da asociación da inscripción, non podo dicirlle exactamente o que ocorre. O que pasa é que moitas veces para inscribir se fai requerimientos de algunha documentación que quedou no aire, non se contestou e o que se fai é, tempo despois volves a solicitar porque non anula sin máis cando se retoma volves a pedirlle que envíen documentación. Como poden ver, moitísimas veces estamos requerindo a todas as sociedades, a todas, prácticamente ahora a principio de ano, para que entreguen as memorias de actividades do ano anterior e máis o orzamento deste ano. Antes, normalmente, o que se facía era chamar a cada un deles por teléfono, despois pasaban 2 anos ou 3 sin presentalo e tiñas que acabar facendo por escrito. Ahora se está facendo sempre por escrito, a principio de ano, solicitando esa documentación. Tampouco ten máis trascendencia que a xente sepa que ten que presentalo todos os anos. Sí, pero habría que ver porque eu non sei exactamente, pero probablemente se pedira anteriormente cando presentaron a documentación, ao mellor non presentaron papéis e se lles volveu a requerir. E unha vez que enviaron, pois xa quedou inscrito. Ahora paso a palabra á concelleira de Seguridade, de Servicios e de Servicios Sociais.
Boa tarde a todos e a todas. Comezando polas preguntas de hoxe da voceira do Partido Popular, continuarei coas do pleno do mes pasado. Referente a un comunicado que di vostede que entra por rexistro do 2 de abril da Comunidade de Propietarios de Tarrío, non é de ningunha obra, é simplemente, bueno, pois hai un problema de vandalismo donde hai unhas veciñas que están sendo, pois, son afectadas por este momento complicado de uns adolescentes, por así decirlo, e, polo tanto, bueno, nos propuxeron unha batería de medidas que algunhas se levaron a cabo e outras están en estudio pola enxeñeira municipal, porque requiren de facer unhas certas obras no pabellón, bueno, na pista polideportiva de Centieiras, e non son fáciles de facer, e cando menos están en estudio, porque é probable que nin se podan chegar a facer o que solicitan. Si que hai unha comunicación á Garda Civil, hai denuncias, bueno, hai unha situación que xa excede a temas de Concello. Referente á Rúa da Fraga, do repintado, pois falamos a semana pasada co capataz da Deputación, dixo que, bueno, que pretendían facelo en breve, informámoslle tamén desde a Policía Local que era moi perigosa porque pois non teñen nin os pasos de peóns, nin liñas, nin ningún tipo de sinalización, e dixo que sí, que comprendía, pero que, bueno, que intentaría facelo cando poideran, pois porque tiñan moitas obras, e entonces que, bueno, que sí que o tiñan presente. Sobre a estrada da Armada, pois seguro que... Que? Bueno, pero, bueno, eu quería facer aquí, porque pedimos á Deputación, tamén pedimos á Xunta, que as da Xunta tamén están para darlle de comer a parte. Polo tanto, xa temos bastante nos co Concello e sí que solicitamos tamén á Xunta e á Diputación que atendan as súas. Da rúa atrás do Cádabo, bueno, pois ali puxeronse a semana pasada uns volardos nas portas das saídas dos garaxes non, dos edificios, dos portais dos edificios, e, bueno, pois haberá que tomar unha decisión, claro que sí, o que pasa que, bueno, hai unha falta de aparcamento, todo é un pouco complicado. Evidentemente, se quitamos 8 aparcamentos dali, eses veciños e veciñas que queren que haxa unha senda para pasar tamén van a protestar cando se quiten os aparcamentos. É que non hai, é que non é que este goberno non queira. Insisto que o meu compañeiro fixo 3 aparcamentos en Fene, 3 ou 4, Fene Perlío, e están sempre a tope de coches, pero que se houbera máis espacios onde facelos, pois faríamos, pero que non hai, non se encontra, e el mesmo está pelexando por algunhas fincas que poderían ter algunha oportunidade para facer aparcamento, pero que non, se fora sinxelo estaría feito, pero que non hai sitio onde aparcar, non hai fincas de que dispoñer. E as poucas que hai, pois algunhas teñen certas complicacións, pero de todas maneiras os volardos eses foron atendidos ao día seguinte e de momento pois estamos aí a ver como solucionamos ese problema. O respecto aos coles, bueno, pois o concelleiro, tanto o concelleiro de Deportes como o concelleiro de Ensino como eu mesma, fomos polos coles facendo unha visita ás direccións e solicitando que meteran por rexistro todas as súas obras ou as súas necesidades en canto aos coles e o que lle competería ao Concello. E estamos recibindo e é para ter unha previsión para ir facendo no verán. E agora, bueno, ainda me queda o de servicios sociais. Pois, o de tellerías e de obras.
O tema de servicios sociais. Bueno, eu podo decirlles que está contestado, hai un primeiro requerimento que era para 15 días e é certo que debido á extensa documentación falouse con inspección e sí que deron uns días máis para entregar a documentación. Está todo entregado, fixéronse múltiples actuacións. Bueno, eu creo que todo isto pois comentarei ou na próxima comisión, ou senón no próximo pleno, todas estas preguntas que fan pormenorizadas. Claro, hai cousas que evidentemente teño os informes, pero non os teño aquí. E de todas maneiras, sí que hai un problema de axuda no fogar, do servicio de axuda no fogar. Somos conscientes, de feito, estamos reclamando que unha competencia impropia dos concellos que se sobrepasa as funcións dos concellos, pero non somos nós os únicos, os concellos BNG. Os concellos do PP tamén os solicitan, os concellos do PP tamén están afogados. Non somos só os concellos do BNG que nos protestamos por protestar e os concellos do PSOE igualmente. Quero dicir, é unha queixa generalizada. É unha queixa generalizada. Estuvemos mantendo reunións últimamente para ver unha solución. E os concellos do PP podo asegurarlle que tamén se sinten afogados e teñen este tipo de subvencións e seguramente que tamén teñen algunhas cousas que susanar. Esta concelleira, cando ven algunha queixa ou cando alguén quere falar comigo, porque para eso me toca, con respecto a queixas sobre o servicio, eu sempre digo que as metan por rexistro. Somos nós, tanto, bueno, calqueira do goberno, pero en este caso que me toca a min ou o alcalde, somos nós os que decimos metedas por rexistro, por favor, para poder ir á empresa, porque sí que temos unha empresa contratada, evidentemente a responsabilidade é nosa, pero temos unha empresa contratada onde se lle requiren, onde hai ecuación de expedientes, eu xa falei con vostedes, de que teñen varios expedientes, bueno, pois porque non, por incumprimentos do contrato, se están levando a cabo, e claro, evidentemente, se teñen falta de persoal, hai que intentar solucionalo, claro que sí. Se deron altas, sí, se deron altas. Tamén a xente ve un anuncio del señor Rueda, vamos a ampliar, e a xente pensa que xa é isofato. Xa está, eu tiña 47 e ora teño... Non, hai que solicitalo. E moita xente pensaba que non o tiña que solicitar. Entonces, bueno, de verdade, unha competencia que sobrepasa os concellos, pero de calqueira cor, non só a cor do BNG. Polo tanto, bueno, todas estas preguntas contestareillas. Pois algunhas creo que son de comisións para darles algún dato máis específico, que non teño ningún problema. Eu entreguei a acta, non teño ningún problema de todo o que queiran preguntar e de todo o que se enviou, comentar cada un dos puntos. Imos, pois, co tema do mes pasado. O que sí, das horas sindicais, quero dicirlle que claro que sí, que se fai unha comunicación, pois había, bueno, eu penso que unha norma non escrita ou chámenlle como queiran, de que as horas sindicais se solicitaban, pois 14 horas sindicais, hai xente que sí xustificaba cando as pedira, pois 2 horas para acudir a unha concentración, 2 horas para acudir a unha reunión, e había outra xente que di, pois 14 horas sindicais e xa está. Pois entón, ahora sí, creo que é un dereito que se pode solicitar el de vamos a xustificar as horas sindicais e terán que traer o seu xustificante do seu sindicato. Bueno, pois seguramente que había pois non sei, unha boa fe ou unha maneira de facelo, e a partir de agora pois vamos a facelo pola norma, solicitar polo seu sindicato que xustifiquen as horas e simplemente vai a ser eso. Sobre o procedimento a seguir que vostede preguntaba, que de como se xustifican as horas, procedimento a seguir se non se xustifican as horas, non? Era algo así, bueno, pois se solicita que o documenten según o permiso solicitado, depende do permiso que sexa. En caso de que non entreguen un xustificante para o permiso,
pois se lle require, claro, vostede pide un permiso e ten que traer un xustificante. Se non o xustifica, se non hai unha xustificación dese permiso, pois se comeza un proceso. E o proceso de horas hai un tempo predeterminado para pedir permisos, non? Son con 5 días de antelación, se iso xa non se cumple, pois, bueno, pode estar denegado, non? E se non, pois, se non está ben xustificado ese permiso que se pide, se solicita que o xustifiquen mediante un tema médico, por exemplo, e se non hai ningún tipo de xustificación, se pode compensar con outros permisos. Por exemplo, teño asuntos propios, este non o xustifiquei, pois mire, xustifique vostede co que teña asuntos propios, tempo por tempo, vacacións. Cando non ocorre de ninguna destas maneiras, pois hai un expediente de deducción proporcional de haberes. E se dá un tempo de audiencia para que xustifiquen a ver, hai un tempo de... Sí, é que... Sí, a falta de asistencia. Entón, se non se acude ao posto de traballo, as ausencias que non están xustificadas van directamente a unha deducción de haberes proporcional do día ese que non acude ao posto de traballo. E se incluso se pode incoar un expediente disciplinario, que en este Concello non se fixo ningún, a primeira vez que se fixo foi agora por un tema dun obradoiro. Cando un traballador non acude ao seu posto de traballo e cando falamos das preguntas do mes pasado que pedir horas sindicais, estaba fora de tempo de pedir esas horas sindicais. Cando se iniciou o expediente de deducción de haberes, pois mire, ao inicio do expediente o 3 do 12 se solicita o informe da xefe da Policía Local o 3 do 12 e se emite o informe o 3 do 12. Despois de un informe onde se fala de todo o ocurrido pola ausencia, despois de que se lle comunicou, se lle denegaron as horas, porque as horas sindicais están tamén supeditadas a pedilas con antelación. Son, si, bueno, pode ser por... Que? Bueno. Que me parece que era como... Sobre a nulidade do procedemento por unha indefensión... Bueno, isto non era nada. Non, isto nada. A fecha de resolución de deducción é o día da súa notificación. A deducción é o do 23, a resolución é do 23 do 1. Hai unha rectificación do erros e entonces do 27 do 1. A notificación do rexistro é do 28 do 1. E o acuse de lectura e notificación é do 28 do 1. Esta resolución detectouse que tiña algúns erros, polo que foi rectificada e ese foi o motivo do retraso. Cando se recibe a última nómina e o día do último correo é o 27 do 1 e comunicación a intervención da resolución da deducción da nómina foi do 27 do 1. O procedemento que se iniciou, se deu a audiencia, se aportou documentación, a falta de audiencia, porque houbo, sí que é certo que esta persoa se marchaba do Concello, entón había que facer esta deducción, non causa ningún tipo de indefensión. De feito, agora está todavía un recurso aí vivo, e está esperando por un informe xurídico. Eu penso que... Nada, non penso nada.
creo que con isto eu debería de estar, por parte do Partido Popular, debería de estar contestado, porque aquí de momento non me queda nada. E agora polo PSOE e Rúa Altras do Cádabo xa contestei. A oferta de 2021 din conta na Comisión de Persoal o que pasou con esta oferta. Creo que xa non é a primeira vez que dou conta sobre esta oferta de 2021 e vou a leer literal para que así, como leí en outras anteriores comisións, foi esta oferta de emprego foi ao contencioso administrativo, creo que así, eu igual me equivoco en estes términos, non? Contencioso administrativo. Porque pola súa caducidade, é certo que nos colleu polo medio a pandemia e hubo, bueno, pois quedaron algunhas ofertas que non deu tempo a sacar, e eran dous peos de xardíns en quenda libre, un polo turno de discapacidade. Chegou a sentencia polo que se anulan parcialmente as bases específicas respecto da oferta da plaza incluída na oferta de 2020, ao toparse caducada. O móvil de anulación é a caducidade parcial da oferta do 20 na praza de Peón de Xardíns incluída pola quenda de discapacidade, xa que as bases foron aprobadas 3 anos despois de ser aprobada a oferta do 20. Se levanta a suspensión do proceso selectivo respecto ao turno libre derivada da oferta do 21. Do 21 a podemos que sacar, a do 20 será reclasificada ou, bueno, algo así. Sobre a actuación nas beirarrúas do Concello, vostede sabe que nós xa comezamos a facer algunhas de formigón impreso e, de feito, hai algunhas entradas de garaxes que tamén, bueno, pois unha entrada, es que no inverno, eu tamén, de verdad, lle piden peras a olmo, e non se pode, sí, é certo, e Barallobre tamén. Se non foron, Barallobre, toda esa zona, tamén, bueno, son dúas, está Río, bueno, quero decir, sí que xa lle comentei que o tema de Avenida de Naturais non seramos partidarios de facer o formigón impreso e, bueno, será unha das actuacións próximas de cara, pois agora, a primavera, verán, xa lles dixen que me comprometía que tiñamos pensado ir cambiando todas as beirarrúas do Concello, hai algunhas que non son cousa nosa, comentelles tamén o tema de todas as árbores que hai en Avenida Naturais. Bueno, tuveramos aquí a visita dunha persona do Ministerio e de Fomento e de todo isto, que nos iban a dar solucións, a verdade que non deron ninguna, e entonces, pois, bueno, haberá que tomar si unha decisión, a Concelleira de Medio Ambiente, máis eu estuvemos valorando de quitar esas árbores, porque hai que facer a beirarrúa máis ancha, entendemos que, e accesible, claro que sí, pero, bueno, quitar as árbores, bueno, pois non sempre é moi agradable. Entonces, aí andamos buscándolle unha solución. Sí, xa lle dixen que o permiso de todo eso de Fomento. E despois o do pobo saharaui, isto é o tema de vacacións en paz. E, bueno, mire, non piden ningunha porque piden algunhas, porque xa levamos polo menos, me parece que 2 anos que non hai solicitudes. Entonces é un pouco a ver se podemos facer algún tipo de comunicación con algunhas familias e si, bueno, se fará, se fixo algunha, pero, bueno, de momento non hai interese. E, pola miña banda, nada máis. Perdón, concelleira. Que? Cando vostede falou do SAF, non respondeu todavía a pregunta que lle fixo este concelleiro respecto se iba a agotar toda a segunda prórroga concedida que vence o 30 de outubro de 2025 a empresa Protección Geriátrica 2025-SL. Desculpe que esa non a tiña anotada. Sí, probablemente se vai a estar o contrato todavía, bueno, pois é un contrato cando menos complicado e pretendemos que canto antes, pero, bueno, é moi probable que rematen a prórroga, é moi probable, sí. Gracias. Concelleiro de Obras. En canto a esa cuestión que entrou por registro de queixa que pedía retirada de maquinaria e limpeza en tellerías, vamos a ver, aí, como todos saben, hai unha obra
que é do pos do ano 23, que está prácticamente rematada, está neste momento nunha primeira con unha primeira prórroga por unha causa non imputable ao contratista, por eso se lle pode dar a prórroga, porque non pode rematar a obra por un andamio que está colocado xusto en un tramo de beira rúa, donde só de tempo a facer a sustitución de tubaxe, pero non a recolocación da soleira. Agardamos a que se retire ese andamio e que se poda rematar esa obra canto antes e efectivamente retirar esas o que tenga a empresa ali, pero de momento non é viable facer ordenarles esa retirada cando lles acabamos de dar unha prórroga, non tería sentido, non? En canto a Lagarteira e Rañoa, se iba a facer esta semana un arranxo provisional mentre non se executa unha obra integral aí que está prevista no orzamento, que xa lles pasara o orzamento a vostedes no mes de novembro, digamos como alternativa a obra que está a obra prevista no POS, non? Teñen mala sorte porque estaba o camión na planta e se estropeou a planta, e isto non é unha excusa. Se estropeou a planta esta semana, sabíamos que non iba a chover, que se iba a poder arranxar, estábamos os medios postos, a xente disposta, e se estropeou, tuvo que huir o camión sin aglomerado. Eu, de verdad que... Na travesa van a empezar, pero onte, cando foron? O martes, os medios municipais iban a coller material para facer un arranxo na Lagarteira, nos furados máis grandes que hai, que está intransitable, pero polo menos darlle unha solución, un parche temporal, mentras e tuveron que vir de volta. Bueno, un desastre. Hoxe están preparando para empezar, pecharon travesa para empezar, pero bueno, é outra obra, é unha obra xa contratada, que tamén estaba en prórroga polo mal tempo, non? E Rañoa temos o bombeo, o reforzo da liña de bombeo que inicialmente lle valía a Fenosa e despois cando se quixo facerlo xa non lles valía según iba no proxecto que eles mesmos aprobaran. Hai que facer aí se fixo un modificado do proxecto, xa entrou ese modificado do proxecto, implica en torno a 21.000 euros e teñen que ir no orzamento e están previsto no anexo de inversións do orzamento que temos no borrador, bueno, que se o teñen hoxe xa todos os grupos, pois está aí, pero e esa sí que no anexo aquel de inversións que eu lles pasara en novembro non iba, porque non tiñamos a cantidade, non me acordo se eran 21.000 máis IBE, por aí, unha cantidade estimada por aí. E é o reforzamento da liña para darlle electricidade a ese bombeo e é unha instalación relativamente cara que en principio no orzamento viñan sobre 2.000 euros nela. E eu creo que de obras e servicios de obras non había ningunha outra pregunta. Concelleira de Facenda. Hola, boa tarde a todos e todas. Pois sí que é certo que temos aí as ordenanzas pendentes dende fai tempo porque se deu prioridade aos orzamentos e que evidentemente cos problemas que houbo que se deu conta nas distintos plenos e comisións referente ao persoal que tiñamos, pois non se puido seguir mirando que eran as ordenanzas. Sí que a idea é tan pronto tiñamos os orzamentos que, como xa podedes ver tedes dende o martes, a ver se mañá pola mañá, a primeira ou última hora da mañá, nos podemos sentar para ver as vosas opinións respecto aos mesmos e intentar que neste mes de abril podamos sacar o orzamento adiante e ponernos xa que xa está comenzado polo menos esas tres que comentaba dende o grupo do PSOE, pero intentar mirar outras máis que hai que xa estaban prácticamente listas e que se podían sacar adiante. Non obstante, nos orzamentos, estas modificacións non se teñen en conta que, bueno, todo o que seña a melloría, a aumentar ingresos no Concello non está de máis,
pero en principio somos realistas cos orzamentos que presentamos. Xa lle digo, a miña intención é poñernos tan pronto este tema dos orzamentos pechado, poñernos coas ordenanzas. Gracias. Concelleiro de Cultura, de Ensino. Hola, boa tarde a todas e todos. As preguntas do CPI e os casais xa contestou a miña compañeira de servizos. En canto ao Consello Escolar, se estará convocado antes finais de curso, pois eu pola miña banda quería que estivera, non poño a mano lume. Estaba no Departamento de Cultura, pero sabedes, se xubilou unha persona, quedou aí a tramitación, pero están colapsados e non pudieron sacar, e agora se lle comendou a outra técnica as tarefas da convocatoria. En comisión informarei de quen é a persoa para que teñades coñecemento e poidades, se tedes algunha consulta específica, falar coa funcionaria que leva agora mesmo a tramitación da convocatoria do Consello Escolar. E en canto á subvención do persoal técnico de museos, isto xa é algo que ven de 3-4 anos atrás. Cambiaron as bases da convocatoria e o Concello do EFEN non cumple os requisitos que solicitan coa categoría profesional do persoal do museo. Entón, polo tanto, non se pode solicitar. Pero xa digo, levamos 3-4 anos sin poder solicitala. Gracias. Non sei se queda... Perdón. Creo que non queda, sí? Sí que quedan. Sí. Bueno, respecto á carreira profesional, que lle fixemos unha pregunta concreta á Concelleira de Personal e non nos contestou, sí, usted... Non, hoxe deixeme descansar a Concelleira de Facenda, que non lle din a para nada. Deixenos as dúas tranquilas, que hoxe non tuvemos guerra ninguna. Xa ven aí o orzamento, e vamos ter largo e duro. Concelleira de Personal, aínda hai algún traballador que pensa que vai a sair a carreira profesional? Queremos que nos conteste. Solamente digo, fixen alusión a Concelleira porque é moi bonito eso de diciembre. Bien, temos o reglamento, pero se non hai un peso, como non os vimos, nos o que lle queremos preguntar a usted é a que lle ten que decir a Concelleira de Facenda que necesito cartiños para facer isto nas miñas áreas. Usted, na área de personal, vai haber carreira profesional, sí ou non? Esa pregunta é moi clara. Segunda, creo que non contestou usted as preguntas do outro día. A mí non me quedaron nada claro. Muevo la bolita del 26, del 1, del 2, del 3, será cando vexamos a documentación. Hai unha pregunta que é moi clara. Desde que usted é concelleira, foi a primeira pregunta que lle fixen outro día, alto e clara. Cantas horas sindicais denegou? Usted, a persona que a sustituiu, non nos a contestou. E entre esas 5 máis que temos aquí, nos fala usted, lle preguntamos se iniciou o procedimento antes, eso sí que un pouco quedou claro, que como o señor se iba a traballar a outro sitio, que había que reducir dos sueldos, e non se podía. Hasta aí podemos entendelo. Cando se iniciou o procedimento, non o temos claro. Se se lle outra medida de audiencia, non o temos claro. Si, a posteriori, non o sei. Tampouco sabemos, en caso de ser requerido, horas sindicais estamos falando. Xustificante non aporta, que procedimento se sigue? A cantas persoas se lle requeriu ese xustificante de horas sindicais? Porque usted nos fala de cando usted pide un permiso para ir ao médico e tal. Non me diga que interrumpí, porque además escoitei hoxe moi relajadamente. Eso está moi bien, hasta aí o conocemos todos, cando morre un familiar, cando hai unha maternidade, eso entendemos. Pero nos lle preguntamos en relación con este caso, en concreto, que lle pode pasar o día de mañán a outro traballador. Son as horas sindicais. Que lle conteste... Si non las vai a contestar son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si non a quere contestar aquí... Por eso, sí. Podo facer unha última pregunta? Si xa está feita e non se contestou, pode facela, claro. No, non va. Non va, pois non se pode. Deixámolo para... Pois a deixo para despois do pleno. Gracias. O tema da carreira profesional, se alguén aínda non lle quedou claro que este ano non hai carreira profesional, eu falei cos sindicatos, fixemos mesas de traballo e xa dixemos que non había carreira profesional, que agora mesmo non había posibilidade de facer carreira profesional e que de todas maneiras a carreira profesional había que volvela a revisar e facela en outros termos. Eu, de verdade, todo isto que vostede me dixe, volverei a repasar, a ver se que eu, non sei,
e anotarei todas as preguntas, se quere pásemas por escrito, por si igual é que non... É que esa, por aí va a preguntar. Pois veña, por escrito, non teño ningún problema. Cantos votos de concelleiros se necesitan para solicitar a comparecencia dun concelleiro neste pleno? Bueno, Sí, señora pois concelleira personal. É que chegados a este punto, Pregunte vostede ese... por estes e por outros temas. Bueno, esas preguntas se contestarán na comisión por escrito, non? E así xa contesta por escrito e fora. Se non hai nada máis pendente, damos por rematado o pleno. E, bueno, hai unha palabra, como sempre, Toñín, é o último.